A falta de médicos no Centro de Saúde de Baltar quedará resolta en parte a semana que ven. Está previsto que o vindeiro xoves incorpore o equipo un novo médico con praza fixa. Vimos de adxudicar por o procedimento do concurso de méritos, é dicir, cobertura sin concurso oposición, sino solamente cos méritos. Vemos de cubrir, como digo, plazas fixas, en este caso de médicos de familia, 8 plazas na comarca do Sanlés, unha concretamente neste centro de saúde que se incorporará nas vindeiras datas. Cada un deses 11 médicos que está previsto se incorporen nos distintos centros de saúde da comarca terá tamén que asumir 2 gardas nos PAC, un dos puntos quentes neste momento da atención sanitaria na zona. Cada plaza ten asignado un PAC ou 2 específicos, non é toda a área sanitaria. Concretamente, pois hai un número importante de plazas alrededor de Sanxenxo, cuyo centro de referencia é o PAC de Baltar ou tamén o PAC de Pontevedra neste caso. E a intención, di o conselleiro, é poder cubrir en breves outras 3 prazas na comarca. Esperamos confirmar ata cubrir outras 3 plazas máis tamén nesta área. Plazas que en xeral levan moito tempo vacantes, quedando desertas pois nas distintas ofertas públicas de emprego ou nos concursos de traslados que se teñen feito para mellorar as condicións de traballo dos facultativos. Non? O anuncio de incorporación inmediata deste médico en Baltar tivo lugar durante unha visita do conselleiro ambulatorio na que detallou como vai ser a súa ampliación. Vaise construir un novo andar sobre o edificio actual. A Xunta xa contempla nos seus orzamentos do ano que ven unha partida de 400.000 euros para este proxecto. Con esta partida iniciaremos os traballos para unha reforma que nos permita gañar unha consulta de enfermería, unha consulta de traballo social, unha consulta de docencia, unha sala de técnicas e unha sala polivalente. E ademais, segundo engade, o incremento do espazo permitirá reordenar tamén as estancias existentes, algo que ven reclamando o persoal do centro dende hai tempo.